final. Sinforosa. Alábame. Por fin. Hoxe dormen detrás das orellas. Que me alabes, que me faga la pelota. O mellor fotógrafo do mundo. Maravilloso. Único. Super requete boísimo. Bueno, xa vale que non vi los clientes. Logo chamo. Que frío. É aquí o da foto. Sí, vostede que é? O frío do Nadal. Caramba. Podería ir pasando. Ches! Boas, vimos polo do anuncio. Son vostedes. É que non se nota os posadeiros de Belén. Os que nos tratan mal con María Xosé. Métese nos seus asuntos. Canto nos vai pagar? É vostede quen? Este Badulaque? O meu marido. É mudo, pobre. Non, señor, é que son panto en palabras. Cala, lampetín, que estás merda. Sabe, boca pechada, non entran moscas. Sí que comeu lingua, señorito. Poderán esperar un momentinho nesa sala? Esperar? Eu non podo esperar. O noso tempo é ouro. A que sí? A verdade é que temos bastante traballo na pousada. Que te deixes de tanta explicación. Oye, non traxes ti? Non me contestes. Menudo alercha. Que falta de respeto. O libro de reclamacións. Cálmese, muller, só será un momentinho. Quedas no cargo que vou tomar unha tela. Adiante. Pase, por favor. Vostede debe ser César Augusto. Non, César a disgusto. Sí, César a disgusto. É que verá, a miña mamá usou o loureiro da miña coró para merisco de noite bo. E teño un disgusto. Esta cheira fatal. Sí, xa o vexo. Perdón. Xa o cheiro. A miña mamá di que todo un emperador romano non pode irse nada na cabeza. E fíxame poñer esta coroa de años, hasta que me dé outra de loureiro, que é o apropiado. Home, esta que tielle para Transilvania. Pero aquí en Belén, ainda que hai moito chupasangue, non son vampiros. Non entendo. Cousas miñas. Espere na sala un momentito. Menudo pestazo. Hai alguén aquí. Hai alguén aquí. Xa vai. E vostede quen é? A muller do fotógrafo. Pois xa lle está dicindo que me poña en primeira fila. Teño que lucir o vestido. Eso tendrá que decidir o meu marido, que é o que entende. Mire, señora, este vestido costame un pico, sabe? Pico é o que lle sobra. Bueno, espere que che momento. Non me toque o demanda por malos tratos. Señora, non se confundiría vostede de sitio. Non querría ir a Sálvame. Seguro que a verdade non había nadie que lle gañe. Cala, lampetín, que está máis guapo. Ustedes deben ser... José, María e o neno. Pase. Como está este neno tan riquinho? José, moi bo, non chora nadiña. Pois si, eche como non tela a miña xoia. Pois si, que calamos, Santiño. María, o neno
non está mollado. Menos mal que comprei ofertados por un Eroski, senón non gañamos pa cueiro. Eres un yermo pobre, que ben fixen casándome contigo. Pasen aí dentro e vai a no cambiar. Moitas grazas. Anda, Pepiño, imos aló. Gloria no ceo e paz aos homes de boa vontade. Ah, vostede debe ser Juan. Gloria no ceo e paz aos homes de boa vontade. Bueno, home, digo, Anxo, podería ir pasando. Pero vostede vai sair con os espellos. Ben puido pasar antes polo barbeiro a que lles adecentar un pouco. O importante é a mensaxe que traio, non o aspecto. Pois un colega seu trouxe outra mensaxe hai uns anos e puximos. Dicía así: Ave María, cuando se María. Deixen de deberes e acompaño a sempre. Ahora sai o meu marido. Pero non poden estar quietos. Vou me marear con tanta reviravolta. Non se preocupe, en canto me sonero parará e por fin pararemos todos. Que bonito que é o sol. Non será que a ninguén se lle ocurriu poñer un estrafogar para guiarnos. E desde cando son se ve de noite, listo. Xa falou o erudito, estou farta das túas leccións. Se tuveses un pouco máis de cultura, non teria que dar. Vaya tortazo! Iso pasa por distraervos coas vosas lerias. Calade e mirade onde poñedes os pés. Adiante, a porta está aberta. Pódese. Desde pode que? Pasar, muller, que con vostede. Mas non vai quedar na porta. Verá, veño polo da foto. Ai, que emoción. Ahora sai o fotógrafo. Ai, que emoción. Pero non te emociones tanto, que está casado. É conmigo. Non, se non me emociona por iso. Será polo meniño que acaba de nacer. Non, señora, mas veño polo Anxo, que é guapísimo. É como canta, como os anxos. Non sei se te confundirías, pero pasa aí e xa verás. Ai, que emoción. Sí, imos empezar. Xa deben estar todos. Quen será? Vostedes quen son? Herodes e Pilato, non te digo. Xa sei quen son, pero é que non está na miña lista. Pois xa nos está apuntando, non hai ben que se aprece que non conte coa nosa presenza. A ver como lles digo isto, pero o anterior Papa dixo que vostedes eran unha pura invención, que no verdadeiro Belén vostedes non aparecían. Ala, outros que quedan no paro. Ai, que desgracia. A ti aí non chega de traballar nas festas de Boi de Allariz, pero eu, a ver de que vivo. Tranquila, muller, ti ben pasas por México. Vas a ir a Sabucedo e de paso ropanche grande. Pois pasade antes pola porta e colled unha alpaca de erva para o camiño. Deus yo pague. Señor Xosé e familia. Colóquense no centro, por favor. Reis, magos e estrela. Colóquense aquí, por favor. Agora os pasadeiros. Colóquense alá ao fondo. Dixo nada, nós en primeira fila. Faltaría máis. Señora, deixe de protestar. Eu protesto que me dá a gana. Por favor, que non ponse triste. Ten razón, María. Volvan ao seu sitio. Que salga a pastora. Colóquense
que se nos estire. Agora que salga don César Augusto. A disgusto. Teño xogado no sitio. Colóquese. O último en chegar é pose de primeira. Señora, isto non é a charcutería. Que cheira. Pero que Gloria no céu, pasos de boa vontade. Gloria no céu, pasos de boa vontade. Ave María, que me canto condenado. Señora, colóquese ali. A ver, sonrío. Un pouco para non tanto. Un pouco para non tanto. Non tanto. Perfecto, xa estamos, señores. E aquí o foto. Sí. 1000 euros. Pero quen é vostede? É que non se nota. Son o gordo de Nadal. Que nos toque, que nos toque, que nos toque. Pero que non lle dá vergoña. Quero mandar unha mensaxe de paz a todos os rincóns do mundo. E vostedes non son capaces nin de comportarse para facer unha foto. É urxente. Por fin, enviamos pronto esta mensaxe. Para